A infancia é unha suma de recordos idealizados que temos de cando éramos pequenos. Pero ninguén con algo de sentidiño desexaría volver á súa época infantil. A saber, o Sacauntos está na infancia, Don Pimpón está na infancia e o Rato Pérez está na infancia. Mais que a rato é unha rata, porque deixarche 5 pesos por dente xa me dirás ti. A min deixábame unha pastilla de chocolate. Xenial, para que che caen máis dentes. Non vedes como é unha rata? A ver, non sexamos demagogos. A infancia está chea de crenzas cando menos discutibles, pero non deixen de ser unha alegoría da vida adulta. O Sacauntos, por exemplo. Hoxe sería, eu que sei, o tipo de interese da tua hipoteca. Ai, sí? E logo do Pimpón que sería? Para min o mellor de cando és neno é a ausencia case absoluta de responsabilidades. Danche de comer, dincho que tes que vestir e dincho que tes que facer. A vivir. Estou de acordo. Parece mamén que hai algúns que queren evolucionar unha diña desde aquela. Tamén estou de acordo. Pois a min gustaríame volver ser un neno. Repito, ninguén con algo de sentidiño desexaría iso. A min horrorizaríame levar outra vez uniforme a rayas con medias ata os xeonllos e zapatóns de ir botar nas patacas. Encántame ese look de colexiala con camisa e saia plisada. Aí sí, a verdade é que estaba moi guapa. Pero os zapatóns non. Na infancia perfílase a personalidade e aséntanse os valores que tan guiar de adulto. É certo, é a etapa con máis trascendencia na vida dunha persoa. Mais dun debería volver ser neno, para ver se lle sae outra personalidade e se lle asentan outros valores. O problema non é que ti volvas á infancia. O problema aparece cando é a infancia que che sae un conto. Lucía? Foi traballar. Sebas, son un home atrapado polo seu pasado. Suéltame, pasado! En serio, pensei que deixara atrás a Lucía, que a esquecera, pero non. Sigo tendo unha sensación rara por todo o corpo. Iso pode ser normal. Por exemplo, por exceso de yogures. O estómago ségueseme encollendo cada vez que a vexo, sabes? Sí, Lu, parecese moito un gastroenterite. E como me sigas tocando as pelotas, ti vas a empezar a parecer a un politraumatismo. A ver, se vas en serio, teño un problema de moito carallo. E ti polo menos podíasme escoitar un pouquiño, non? Vale, perdoa. A ver, tes un problema que é o problema de sempre. Lu. Sí, pero agravado. Porque non entendo por que me ten que gustar Lucy agora que estou tamén con Nuria. Pois será que non queres a Nuria. Claro que a quero. Non a vou querer. Quero a moitísimo. Nuria é a mellor moza do mundo. Pois será que Lu non é máis que unha ilusión. Unha ilusión. Lucy é unha realidade. Se non pregunta o meu estómago. Pois entón non sei o que queres, Fran. Ai, Sebas, ese é o problema, que non sei o que quero. Porque, a ver, que fago? Sigo con Nuria. Porque con ela estou mellor do que estive nunca. Pero por Lucy sinto algo que non sentí na vida. Dor de estómago? Sí, que fago, Sebas? Eu que sei, Fran, a min xa me custa decidir entre o Colacao e un Nesquik. Ai, que barullo. Porque por un lado teño a Nuria e polo outro lado teño a Lucía, non? Nuria, Lucía, Nuria, Lucía, Nuria, Lucía, Nuria, Lucía, Nuria, Lucía, Nuria, Lucía... rapazas! Tranquilas. Por que non fas unha lista? Unha lista? Sí. Anota as cousas boas e as malas de Lu. E as boas e as malas de Nuria. Despois comparas pros e contras e decides. Comparar os pros e os contras. E iso non sou moi romántico, Sebas. Mais ben sou a infantil, materialista e amoral. Vai. Gústame. Xa estou aquí entre sen chamada. Non esperaba este cambio de plans, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir, 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor, xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar, contando as voltas que dá o corazón, xuntos nun cuarto sen ascensor. Agora que estamos todos, quero que saibades que me considero afortunada de tervos como amigos. Que guai. Non sei o que queres, Lucía, pero a resposta é non.
É bastante susceptible a ese tipo de fórmulas. Inventeiras eu. Non, pero non hai fórmula ninguna, Eu só estou dicindo que me sinto orgullosa de vos. Que pasa? Non podo estar orgullosa dos meus amigos? Claro que podes, Lu, non lles fagas caso. Todos sabemos que nos queres moito. Ai, claro que sí, Sebas. Quero vos moitísimo. Faría calquera cousa por vos. Ata axudarvos cos estudos se fixera falta. Tarde piaches. Por exemplo, se algún de vos tives que cubrir un test de personalidade para un traballo de psicoloxía, eu sería a primeira en presentarme voluntaria. Sabía. Un test de personalidade. Trae, que esas cousas interesan. Mira, só tes que cubrir este formulario. Eu despois, cos resultados, teño que establecer un cadro de compatibilidades. Compatibilidades. Si, para ver que personalidades conectan e cales non conectan. Trae un boli. Isto vai ser divertido. Divertidísimo. Mira, eu xa sei con quen conecto, con quen non conecto. Eu conecto coa miña muller e non conecto co test. Diego, como pases disto, imos estar sen conectar moito tempo. Que sexa pola grande amizade que nos profesamos. Tes outro boli? Ti que dice, Viñas? Que me apunto. Nunca está de máis coñecerse un mesmo. Hai algo sobre nais aquí? Raúl, tamén hai un formulario para ti. Eu non necesito saber como é a miña personalidade. Oi, pero nós sí necesitamos saber como é a túa personalidade excepcional. E que fai cambalear os piares da psicoanálise e do conductismo, por non falar desa sutileza que te caracteriza e que eu tanto admiro, Raúl. Lucía, gran capacidade para levar a xente ao seu terreo. E isto vai nos pros ou nos contras? Fran, Sí? faltas ti. Penso seguir faltando. Como? Non me vas a axudar? Non, coñecéndote sei que has usar os resultados na miña contra. Veña, Fran. Non, e ademais eu nunca fun de test. Sempre me gustou máis a Tila. Lucía, o de cantas veces mastiga a comida antes de tragala é unha pregunta un trampa, non? Diga cal é a súa cor favorita. Teño que chamar a miña nai. Esta de cantos vivían na súa casa cando era cativo contan os porcos e as galiñas. Mira, poida cunha tila agora non estea mal. Xa está. Sebas, podes parar de facer barullo? E podes parar de engulir iogures. Vanche salir os LKS munitas polas orellas. Lucy, mira, eu paso o test. Ei, veña, Fran. Non. Ai, mira que ansia, de verdade. Necesito as tapas. Teño que reunir 50 para participar nun sorteo da tele. O gañador pasar un día inteiro con Porcorín. Ai, Porcorín! O tormento dos nenos. Non, Fran, o amigo dos nenos. En toda a historia da televisión non houve nunca unha mascota como a él. Afortunadamente. Poderíamos engadir sen temor a equivocarnos. A ver, se viñas, ese bichoco xa está un pouquiño pasado de moda, non? Non é un bichoco, é o amigo dos nenos. Si, pola idade podería ser o dos xubilados. Vale, tivo tempos mellores, pero eu de pequeno pasei non moi ben con ese porquiño. Unha infancia difícil, ese viñas. Vos non facía de lo baile do porquiño? Echas mans arriba, mover con xeitiño, baile do porquiño. Non. Así vos vai. Eu penso participar nese concurso. Mira que te queiras, Sebas, pero por favor non esquezas cubrir o test, vale? Ainda que xa imagino unha conclusión do test sobre a túa personalidade. Así? Sí. Gal. Complexo de Peter Pan. Non te metas con Peter, É o meu segundo herói favorito. Despois de Porcorín, claro. Non fai falta test ningún para ver que a personalidade de Sebas consiste nunha absoluta falta de personalidade. Sí que teño personalidade, se non pregúntalle a miña nai. Mira, Sebas, ti polo menos non tes medo de descubrir quen es. Non todos poden dicir o mesmo. Ahora marcho. Nos pros que podes poñer que sempre defenda a familia. Non te pases de lista que eu tamén vin o padriño, eh? 50! Cantas veces mastiga a comida antes de tragala? Bo. Hola. Estás ti soa? Non, Diego, estás amañando. Vale, pois, mentres non acaba... É que tomei unha decisión drástica con respecto a Fran. Vas de cobrar a lugar por fin. Non, iso sería matalo, a niña. Excesivamente drástico. Non é algo máis complicado, é que... Ai, decidín esquecerme del. Esquecerte del como? Como
home dos meus soños, mozo en potencia, príncipe azul. Supónse que se fixeras. Supónse. Non o fixeras? Non. Mentíchesme. Mentín a min mesma. Pero por qué? Pero como podes estar tan obsesionada por él? Que queres, Ana? É que é tan... Nala, xa saiu a berenguela. É tan mozo doutra, Lucía, tan mozo doutra. Exacto, por iso decidín quítalo da cabeza, reconducindo os meus sentimentos, eliminando dos meus pensamentos. Mira, en psicología estudamos esas cousas. É fácil, só teño que cambiar a miña maneira de pensar e a miña maneira de sentir. Moi ben, laranxa mecánica. Teño que buscar razóns para que deixe de gustarme. Non tardarás moito, será por defectos. A ver, ocorrente. É divertido, moi guapiño. Non. É un lacazán, un trapalleiro e un mangante. Es moi dura con el, Ana. Oi, Lucía, casi non nos esqueces. A ver, recorda cando non o podías ver diante, cando non naturabas, Non pasou tanto tempo. Tanto que xa non nos recordo. Pois fai un esforzo. Mira, o que tens que facer é observar atentamente a Fran. Xa fago, Non o podo evitar. E cando vexas algo que non che gusta, apúntao. Mira, toma. Acabo de mercar. Ia usala para apuntar pensamentos bonitos, pero, mira, pro caso va lo mesmo. Si case mellor para defectos, non? Bos días, Lucía. Bos días, Diego. E ti por aquí tan cedo? Ai, vimos dar os resultados do test. Ai, o test, contenta. A ver, Ana, ti és imaginativa, espontánea, intuitiva e moi visceral. Gusto. Sí. Diego, ti és organizado, constante, maniático e moi racional. Maniático? Xa sabía eu que a pregunta da comida tiña trampa, E segundo o cruzamento de datos, presentades unha clara incompatibilidade de caracteres. O qué? Iso que sodes incompatibles. Incompatibles. De todo, Sodes como a auga e o aceite, como a calor e a manteiga, como a discreción e a Agatha Ruiz de la Prada. Ai, que mala noite pasei, Fran. Fermentaron os yogures na barriga. Orxía de bífidos. Eu xa te avisei. En total, non gañei o concurso. Fran, que estou maliño. Estoume convertendo nun brando, Creo que é para ti. É quen era? Puideches dicir que entrase, Fran. Nin de broma. Como te pasas, Onde está o pequeno Sebastián Beiro? Son eu! Ti é Sebastián Beiro? Sí, pero chámame Sebas. Esperaba alguén menos grandiño. Menos grandiño que este, quen esperabas? A David Onomo? En fin, enhoraboa, Sebas. É o gañador do concurso. Vas pasar un día con Porcorín! O amigo dos nenos! O tormento dos adultos! Esas mans arriba, move as con xeiquiño, o baile do porquiño, para pa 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 tararararararara. Estás ben, Porcorín? Chegou o San Martiño. Queres un vaso de auga? Ai, non, a auga irrita a gorxa. Non terás por aí licor de ervas. Ai, que eu fun. E mírame agora. Porca vida, Licor de ervas non hai, vale che whisky. Se o que hai terá que valer, digo eu. Aquí ponte cómodo, Que esgotamento. Os rapaces de agora son un pesadelo, non respetan nada. Están acabando comigo. Son unha vítima da fama. Xa son os interesos nostálgicos de 20 e tantos. Non digas iso, Porcorín, és un ídolo de masas, un referente para a miña xeración. Oxalá pensase o mesmo a miña muller. Acábame de botar da casa. Que porcallada, non? Di que estou obsesionado co meu traballo. É que os nenos exixen moita dedicación. Mais dedicación me exixían as nais. Xa sabes, En fin, xa que estou aquí, acabemos co chollo canto antes.
teño unha carta de felicitación para ti. Querido Carlos. Non, eu chamome Sebas, Non te chamas Carlos? Non, chamome Sebas. Merda, equivoqueime. Ti non era o gañador, era o segundo clasificado. Como que? Pero tranquilo. Aquí tes un pin. Encantado, Sebas. Grazas polo whisky, ala, pásalo bomba. Pero ti viches? Sí. Menos mal que non o coñecín de pequeno, senón vaya trauma. Eso só gañei este pin de porcorín. Serás porco, carallo! Podes saber que era esa cousa que estaba no descanso das escaleiras? Un adulto alcoholizado é vestido de porco. Era porcorín, o amigo dos nenos. Aquí teu curmán gañou un concurso. Non, que quedou segundo. Pero o caso é que o bichoco ese veunos facer unha visita e de paso baixarnos media botella de whisky. Non é un bichoco, Fran, é un porco. Non estarás así por non gañar ese concursiño de nenos, non? É que nunca gaño nada, Lu. E para unha vez que parece que sí, resulta que tampouco. Non está tan mal. É unha foto de porcorín. E isto que é? O último de Stephen King? Non, é un caderno que me regalou Ana. É para anotar cousiñas, sabes? Cousas miñas, cousas privadas que non sei por que carallo te metes onde non te chamo. Sebas, deixa de choromicar, queres que che vou dar o resultado do test. Mira, es un rapaz extremadamente sensible e moi inteligente. Estupendo, non? É estupendísimo, Lu. Ainda non cubrín o test? Ese é o meu test. É o meu. Como que o teu? Ti non dixeras que non o querías cubrir? Claro, pero cambiei de opinión. Debe ser que como son extremadamente sensible e moi inteligente. Pero seguro que copiaches as respostas, non? Fran, copiaches por alguén, porque así non vale, Ei, Nuria, adiviña quen é extremadamente sensible e moi inteligente. Sí. Ai, vou cubrir o meu. Agora teño curiosidade. Non, era un test de personalidade para un traballo de Lucía e non me poide negar. Agora xa podo afirmar con base científica algo do que estaba seguro. Que son a rehostia. Vamos a estrear o caderno dos horrores. Fran é presuntuoso, narcisista e egoísta. Non, ti sí que és unha xoia. En serio, é a rapaza perfecta. Ás veces non sei o que faz comigo. Non, ti máis. Ti máis. Ana, isto non pode estar ben. Claro que non está ben. Nós non somos incompatibles. Claro que as conclusións do test teñen unha base científica. É que a ciencia tamén falla. Mira o Valladolid, nin para un xersei de lá deu. A ciencia non sempre acerta, Diego. Pois logo, nalgún momento do proceso ten que haber un erro. Diego, ti estás seguro de que contestaches a todo como debías? Comproba o ti mesma. E déxame ver as túas. Sabía. O teu último pensamento antes de dormir é pro traballo e, sobre todo, pro trepa ese de Martínez. Sabe o que puxeches ti, Ana, un pensamento erótico. Pois sí. Mellor soñar con algo erótico que con Martínez. Erotismo e Martínez, dúas palabras que non quero ir xuntas, Pero, Diego, como podes poñer que as reunións sociais por excelencia son os enterros? É certo, nos enterros reúnese familiares, amigos, veciños, coñecidos, beatas. Nos enterros atopa xente que había anos que non vías, E nas bodas tamén. Nos enterros non tens que levar regalo. Pero serás cutre. E ti ridícula, carallo. As bodas, as bodas, as bodas. Polo menos non penso en Martínez antes de dormir. Faltaría máis. Temos que falar con Lucía. Urxentemente. Este test non che me gusta nadiña. Nin a min. Erotismo e Martínez. Vou tardar varias semanas en recuperarme desa idea. Sebas, mira, eu non estou... Non estou moi seguro que isto da lista dos pros e dos contras vai a funcionar, Xa empezaches a apuntar? Sí, mira, de Nuria teño que é un cacho de pan moi divertida e moi guapa. E nos de Lu? Pois que é un cacho de pan moi divertida e moi guapa. Non sei se cadra é que son extremadamente sensible. Pero, Fran, a cousa non é buscar similitudes, senón diferenzas.
Vale, pois entón a ver que che parece isto. Mira, a Nuria quéroa. Pero de Lucía estou namorado. Nuria é a túa moza, pero Luso é a túa amiga. Que, por certo, non sabe nada dos teus sentimentos, Fran? Vale, mira, eu sigo notando. Lucía, temos que falar contigo. Queremos unha revisión do test. Ai, non se pode facer unha revisión de test. Agora estaríades condicionados polas respostas anteriores. Pero é que nós non somos incompatibles. Se somos como o Shin-chan. Ides ensinando cuiño xente. Dice yin-yang. Refírese que somos como o yin e o yang. Niso leva razón, estamos feitos un pro outro. Encaixamos, comprendes? O test está mal, somos compatibles. Xa, mira, falamos despois. É que aquela mesa leva 10 minutos agardando. Pero... Raúl, bello amigo, ti pensas que Ana máis eu somos incompatibles? A saber o que lle deu a este o test de personalidade. Fran, bello amigo, ti pensas que Ana máis eu podemos ser incompatibles? O test de Lucía, non? A ver, que lle queredes? Non todos podedes ser extremadamente sensibles. Sebas, ti dirías que Diego máis eu somos incompatibles. Vos tamén estades ante un desengano. Tedes que ser fortes de aceptalo, como a min. Os porcos veñen e van. Porcorín, que fas aquí? Sinceramente, que non teño onde caer morto. Pero non tiñes que estar co gañador do concurso, tú. Sí, pero o pai botoume por un pequeno incidente entre a miña man e o cu da súa muller. Tocaches yo a nai do neno? E sabes que? O fulano colleuno pola tremenda e acabamos aos tions. E o neno? Un pesadelo. Solta papá, porco, solta papá. En fin, o caso é que aquí estou. Carai, Porcorín, non esperaba iso de ti, Ti é o amigo dos nenos. Xo sei. Agora son unha especie de Herodes. Ai, necesito axuda, pero non matura ninguén. Non digas iso, eu sí que te aturo. E quero te axudar, pero non sei como. Iso digo eu. Agora, o primeiro premio pasa a ser para ti. Así que vou quedar por aquí 2 ou 3 días. Como 2 ou 3 días? O concurso só falaba dun día, e xa vai alá, Porcorín. Comprendo que non queiras saber nada cun fracasado como a min. Ata sempre, Sebas. Pero antes de marchar, esas mans arriba, movias con xeitinho, o baile do porquín. Foi un placer. Espera. Podes quedar o tempo que necesites. Grazas, Sebas. Home, non vivo só, teño que consultar. Pero tranquilo que de Fran e de Luxa me encargo eu. Creo, sí. Mira, dormes na miña cama e xa está. Na túa cama? Sí, sen tocar. Perfecto. Entón todo resolto. Oi, Sebas, o whisky de antes. Non terás por aí? Todos dan por sentado que somos incompatibles, mira ti. Ignoran 15 anos de feliz matrimonio e fanlle caso a un test. Exacto, 15 anos de matrimonio. Feliz matrimonio. Feliz, sí, feliz. Mira, non, estamos feitos un pro outro, non? E non sabémoslo, pois xa está. Non está. Non me gusta que os nosos amigos pensen que formamos unha mala parella. Entón? Quero que vexan que somos unha parella perfecta. Muller perfecta vai ser moito ver. Pois case perfecta. Muller case perfecta. Unha parella. Iso sí. Algo haberá que demostre que somos compatibles. Que prove que estamos feitos o un pro outro. Pois claro que haberá algo. Algo haberá. Xa está. Por que non facemos unha coreografía? As parellas demostran a súa compenetración bailando. Xana, pero que ti sempre fuches moi eu como máis ecléctico. Epilético, quererás dicir? O que ti digas. Pero eu pasaría do baile. Xa está. Meus pais. Meus pais. Recordo que todo o mundo dicía que eran como almas xemegas porque contaban as historias a medias. El comezaba unha frase... Ela terminaba. Sí, quitábamos a palabra mutuamente. Que romántico. Compatibilidade máxima. Pero nós nunca contamos historias a medias, Diego. Vaya, nunca contamos historias. É cuestión de coller un pouco de... Práctica. Sí. Ímonos deixar. Ben podidos. Coa boca aberta. Iso. Hola, Lucy. Apeteceche unha partidiña?
Sí, home, sí. Agora mesmo. Espera que meta un par dases na manga que la vou. Non, ves, iso pódelo facer, pero nunca o podes dicir. Ah, claro. Mira, é que teño pouca práctica niso das fraudes, timos, enganos e outras frangalladas. Ai, non me digas iso, que son moi sensible, todo me afecta. Veña, por que nunca queres xogar unha partidiña comigo? É que non sei que lles ves as cartas. Non o sabes porque nunca o probaches. Sí, xa. O Sebas foi ao súper. Então nos falta un feixo de cousas. Non foi. Anda por aí co porco ese dun lado para outro. E claro, tocarame pandar a min, non? Aquí todo o mundo se escaquea das súas obrigas e é Lucía que ten que pandar con todo. Pois un día voume faltar e ides saber o que vou. Xa fun eu. Que? Que xa fun eu ao súper. E de paso, merqueiche esas galletas túas que escondes aquí para cando estás depre. E agora vai xogar unha partidiña. Nin se chocorra, non penso xogar contigo. Veña, Luci, unha soa. E así ves de que vai isto do póker, Dixen que non, Fran. Luci, veña. Acabo de regalarche unhas galletas, O mínimo que podes facer é xogar unha partidiña comigo. Pero que morro tes? Mira, Ana, fixen unha lista coas historias que podemos contar. Historias que podemos contar. Teño unha boísima dun tipo que chega a un bar e lle di ao camareiro. Diego! Que pasa, xa sabe lo conto? As historias teñen que ser sobre nós. Temos que contar historias que nos pasaron a nós e que recordamos con cariño. E se dicimos que era eu o que chegaba ao bar? Está ben, está ben. Pois vamos facer unha lista coas cousas que nos pasaron a nós. Veña, empeza ti. Mira, Diego, se queremos contar unha historia a medias, o primeiro que temos que facer é entrar en conexión armónica, Veña, pecha os ollos e respira fondo. Non podo, xa queda chestico o oxígeno todo. Se rosmas, hache dar máis traballo relaxarte. Pecha os ollos, anda. Que non temos tempo para metafísicas, Ana. O que temos que facer é escribir a historia nun papel. A dúas cores. En azul, o que teño que dicir eu. En verde, o que tens que dicir ti. Aprendémolo e xa está. Moi romántico, sí, señor. Bonita parella imos facer se temos que escribir o que temos que contar. Que non, Diego, que temos que entrar unha conexión espiritual. Unha armonía. Ana! Diego! Gañeiche. Teño unha escaleira. Gañeiche o póker, Francisco Torres. Alégrome moitísimo pola tua escaleira, pero podela usar para baixar desa nube, porque teño un full. Gañei. Pero un full é máis que unha escaleira. Non. Eu teño unha escaleira. Claro, muller, a escaleira gaña, sí. Era un farol para ver se a novata picaba. Sí. Sabíao, Es un trapalleiro. Pero sabes que comigo non podes, Teño que recoñecer que iso do póker pois tampouco está mal, non? Pero moi de vez en cando, Xa. Muller, ese caderno non é moi bonito, pero non fe falla que o taches con tanta saña. Que tampouco tachei todo. Vou falar con Ana, vale? Sí, necesito Ana. Non lle pega mal o póker. Si, habíamolo pasar ben. Pero ten que aprender o verdadeiro valor das xogadas. Diego! Ana! Hola. Necesito falar contigo, Ana. É que teño un problemiña co caderno que me regalaches. Ai, sí. Diego, por que non vas a ver se adiviñas onda? A ver, completamente a frase. O bar. Chao. A ver, que che pasou? Mira, Ana, mira. Está todo tachado. Exacto, ese é o problema. Problema ningún, Lucía. Ti sabe lo que é o Típex? A ver, Ana, cando vexo algo que non me gusta e o escribo, os 2 segundos xa non me parece tan malo. Os 3 segundos o defecto desaparece e ata me gusta. Non desaparece, Lucía. Segue aí, pero tachado. Pero se ata estou aprendendo a xogar o póker, Ana. Lucía, céntrateme. Fran é o inimigo. En este caso non vale unirse a él para vencelo. Entendiches? Mira, atoparlles defectos aos homes parecese a comer e rañar. Todo a empezar. E Fran é unha mina.
A ver, un par de exempliños. Sí, mira. É moi mal estudante e non ten futuro laboral. Non estuda porque non quere, pero é moi intelixente. Diotes. Lucía, céntrate. A ver, outro exemplo. As mulleres, e o tes, gustanlle todas. Non, todas non. Maite, Amanda, agora Nuria, en algún momento eu, Ana. Anota-o, gustanlle todas. Pero é mentira. Anota-o. Unha mentira repetida 1000 veces convertese en verdade. Sí, home, iso dixo o ministro de propaganda nazi. Ti pensas que nos debemos guiar polas teorías dun nazi? Anota-o. 1000 veces se fai falta. Anota-o e fai o posible por crelo. Vale. Gustanlle todas as mulleres, Como é? Ai. Aí o tes. O paraíso reunido na volta da mesa dun bar. Raúl, posme dúas. Lelos beizos, Raúl. Algún sí. Desde logo, se os ollos comesen seríades caníbales. E a mí non me metas que o que estaba fixando este. Ti non. Non. Pero postos a mirar son moi mirables. Pero serás baboso. Que pouca sensibilidade teñen algunhas, Deberían aprender de min, que son extremadamente sensible. A verdade, Raúl, é que é unha mesa ben xeitosa, Pero perde moito cando a camareira non está. Pero que parvo és, Se lle digo un piropo, sorrí como unha idiota e chámame parvo. Ala, 2 defectiños máis probo. Recorda, Diego, conexión armónica. Boas. E que curioso o que nos acaba... De pasar vindo por aquí. O que curioso é o que pode aguantar o ollo humano sen pestanexar. É que se pestanexo non miro. Señor, xa é primavera no bulevar, que cousa, chico. O que dicía? Que curioso que nos acaba... De pasar vindo por aquí. Porque de repente... Os dous nos acordamos. Do día de que empezamos a sair. Podes saber o que facedes? Parecedes Hernández e Fernández. E que vos facer? Estamos recordando. O día no que empezamos a sair. Por que? Por que que? Por que vos acordades agora diso? Pois porque estamos... En conexión armónica, iso. Recordamos cousas ao unísono. Veña, si que te gustaba recordando o día no que me pediches a sair. Sí, eu pedinlle que viñese a cear comigo. En realidade pedíme que fósemos ao cine. Para ver que? Para verme a min, muller. Non digo no cine. Que máis ten? O caso que ela chegou tarde, tivemos que pasar do cine e ir cear. E pedimos empanada de carne. Creo recordar, meu amor, que era de xoubas. Xoubas, carne que máis ten. Un caso que sabía. A Gloria. Bendita. Como aos seus bicos. Un momentiño, a ver se entendín ben. O día que empezastes a sair, quedastes para ir ao cine, pero ela chegou tarde e entón fostes cear empanada. E despois destes vos un bico con sobra xoubas, non? Porcorín, queres parar de mandarme boliñas de papel? Ou polo menos non lle botes tanto cuspe. Así doen máis. E dá máis noxo. Faltarache moito. Case tanto como hai 5 minutos. Que foi a última vez que me preguntaches, vale? Non sei para que te matas tanto. Se total despois na Seguridade Social despachádelos a todos cunha caixa de aspirinas. Queixense, non se queixen. Non digas barbaridades, anda, déxame estudar. Aquí non se fuma, A alumno lle gusta. E ademais, a concentración de alcatrán nos pulmóns empeora o funcionamento dos órganos respiratorios, podendo provocar un colapso. Ollo. Algo así me refería. Apago agora mesmiño. Diga. Hola, fillo. Como estás, meu rei? Moi ben, mamá, aquí estudando. Ainda destas horas. Ai, eu non sei como che dá a cabeza para tanto. É que hoxe polo día non puiden facer moito, porque está aquí Porcorín. Home, xa. Fran con esas guedellas parece un pouco porco, pero poñerlles eses alcumes aos amigos e mira que despois quédanlle. Non, refírome a Porcorín, o amigo dos nenos. Porcorín, o da tele. Sí, gañei un concurso. Vaya, en realidade non gañei, pero vai estar comigo un día inteiro. Poida que máis. Que está con Porcorín o da tele? Porcorín, apaga o cigarro, home, que aquí non se fuma. Como? O amigo dos nenos se fumando. Dille que se poña agora mesmo. Porcorín, miña nai quere falar contigo. A ver o que lle dis,
Que hai, señora? Tira ese cigarro agora mesmo. Non sei como chegaches aí, pero xa non me dabas moita confianza na televisión. Canto menos ao lado do meu Seviñas. Nada de tabaco, nada de alcohol, nada de drogas. Oiches? Pero muller si non é máis que un boneco. Xa. Acábame de routar na orella. Oesti, sai desa casa agora mesmo. Non me fagas ir aí para botarte. Tío, a bella berra como unha mula. Ala, señora, ata outra. En fin, a vida segue. Ti pensas que collerían a esencia da historia? Sí, esencia xouba sabían coller. Xa cho dixen, Diego, conexión armónica. Sen conexión armónica non imos a ningures. A culpa foi deles, que estiveron interrompendo todo o tempo. E así non hai que manteña a concentración. Ademais, ti sempre me levaba a contraria. Por que contabas malas cousas? Porque me desconcentraron. Porque non estabas en conexión armónica comigo. Igual nos precipitamos un pouco coa historia a medias. Se me deixaras escribir a dúas cores como eu quería... dalle. É que non creo que quedaran convencidos da nosa compatibilidade, Ana. Xa non é cuestión de que se convenzan eles, Diego. Tamén me quero convencer eu. Que cousas tes, a niña? Humor negro. Influencia de Raúl, seguro. Terei que ir menos polo bar. Era broma, claro. Claro, home, como vou pensar eu que somos incompatibles? E logo ti pénsalo. Sí, claro que penso. E tamén que Elvis está vivo, anda. Ainda que... Se te pos tiquismiquis, hai detalles que... A min sempre me gustou máis o peixe. A min a carne. Eu prefiro o monte. Eu a praia. A min gustan os Beatles. A min Julio Iglesias. Anda que se nos poñemos tiquismiquis. Diego, e se resulta que somos incompatibles de verdade? É que nos enganamos de media laranxa. E se o noso matrimonio foi un erro? A ver se vai resultar que despois de 15 anos de casados miña nai tiña razón. Moi ben, aquí teño os pros de Lucía e aquí os de Nuria. E aquí os contras dunha e da outra. E agora o único que teño que facer é confrontalos e sacar o resultado. Sebas! Que cara? Por Corín, dame ese libro agora mesmo. Ven a buscar. Vale, rebota no portello. Devolveme o libro que teño que estudar. Eu necesito que me dé un pouco aire, que me tes encerrada aquí todavía. Moi ben, tío, quiseches. Despois non me chíes, Moi ben, tedosme farto, os dous. É que non me quería dar o libro. Chivato. O meu estudio comparativo polo chan, Sabede lo que vos digo? Que vos dean, é moito, os dous. Eu marcho a un sitio tranquilo e silencioso. Vas á biblioteca? Non, vou ao bar. Eu apúntome, colega. Ei, mira, Porcorín chamoume colega. Son colega de Porcorín. Esquece o chalado. E nin se che ocorra seguirme. En fin. A vida segue. Quedará whisky. Non sei para que che faría caso que conto ese tu test. Estame acabando co matrimonio. Non sei se é exagerada, Ana. Desde que nos dixeches que éramos incompatibles, a Diego máis a mí non nos sae nada dereitas. Pois como dúo cómico funcionades ben, Porque non me dillo donte, sacando pola palabra unha ou outra, era de risa. Non nos sacábamos a palabra, complementábamonos. Deixo. E a ti como che vai co de Fran? Sigo sen atoparlle defectos. Iso sí que é de risa. Hola, niña. Onde está esa compatibilidade con patas que é o teu home? Hoxe podiades nos contar como foi a vosa boda. Prometo serche fiel. Nas alegrías e nas penas. Na saúde e na enfermidade. Pobre cura, debeu quedar virollo. Lucy, posme unha clariña. Lucía, saca o caderno e anota. Ten o sentido do humor onde a sensibilidade no cu. Aínda que, Ana, con todo isto dos tés hai unha cousa que se me escapa. Porque unha rapaciña tan encantadora como a ti non pode ser incompatible con ninguén.
Lucy, mellor posme unha cervexa, por favor. Pero que enredante é. Tacho que acabas de escribir, sí? A niña, en que quedamos? Escribe ou tacho? Podes saber o que escribes con tanto interés? Depende. Podes saber o que tachas ti nese caderniño teu? Cousas miñas. Ah. Pensamentos, reflexións... Non me entenderías, Ollo que eu son moi sensible, E o teu? Se é algo de estudar, se queres, podo che botar unha man. Sí, un estudo sí que é, pero é persoal intransferible. Pois daquela marcha. Pois nada, pois daquela eu sigo. Porcorín, estes calzóns son teus? Sí. Tiñaos que cambiar, xa levaba 2 días con eles. Entón, debaixo do disfrace non levas nada? Como non vou levar, ó? Sen calzón saenme rozaduras. Collinche os teus, espero que non che importe. Home, pois agora co dis... Cando marche, devólvochos. Non te molestes, podelos levar de recordo, se queres. É un pouco cedo para beber, non? Non deixes para despois o que poidas beber agora. A min ese refrán gustame máis en versión original. Mira unha cousa. Que pensas facer da túa vida? De momento a beberala. E non crees que deberías buscar novos horizontes? Estásme botando? Non, refírome a novos obxectivos. Non sei, ti non querías ser actor? Era o meu soño, sí. Pois vai a clase de interpretación, presenta castings, fai teatro... Tería éxito, estou seguro. Pois claro que sí, só tens que poñer un pouco de iniciativa e gana de traballar. Sí, soa ben, pero é que... Que? Que tal é como vivo agora, sen iniciativa, nin gana ninguna de traballar, tamén se vive de caracho. Bailando coas mans arriba, o día que por fin te coñecí. Agora somos uña e carne, que se intentasen separarme. Que a ser de min sentí. Porque o meu é teu, o teu é meu. Se queres ti, pois quero eu. Diante, atrás, aquí, alá. E 1, 2, 3, volta a empezar. Xuntos por sempre e amigos ata fin. Que a ser de min sentí. Que a ser de min sentí. Hola. Hola. Podes saber o que fas? Deleitarme coa túa arte. Hai tempo que non che digo orgulloso que estou das túas esculturas. Vaya, grazas. Diego, veño... Do bar. Sí. Estiven... Pensando. Tamén. É que isto non pode... Seguir así. Diego, para xa. Estásme poñendo... Dos nervios. Xa está ben, podo acabar as miñas frases. Intento salvar a nosa compatibilidade, Ana. A boas horas. Pero xa sei o que pasa aquí, que ti nunca creches no da historia a medias. Diego, non te me poñas a esbradallar que nos coñecemos, Sí que nos coñecemos, claro que nos coñecemos. Por iso mesmo cho digo, moita conexión armónica para aquí, moita conexión armónica para lá, pero ao final non fixeches nin o menor esforzo. Eu estou conectada armónicamente con todos os seres que me rodean, papón. É unha gaita, e quero que saibas que se non somos compatibles non penso cargar eu coa culpa. Non, ti vas cargar con outra cousa. Sabe o que che digo? Sabe o que che digo? Merda, aquí faltan papéis. Merda, máis merda. Raúl, se atopas por aí uns papéis un pouco rariños son meus, vale? Non vou preguntar a que tipo de rareza te refires. Mellor ti non preguntas. Que pos aí de Lucía? Raúl, non me sexas porteira? Que pos aí de Lucía? Pois estoulle facendo un estudo de personalidade. Como ela nos estivo mareando co dos test, pois agora analizo eu.
Paréceme xusto. Home, a min díxome que era enigmático, infranqueable, de natureza ermitá e un pouco explotador. E o último paréceme que foi cousa dela. Vale, non te preocupes. Apúntolle aquí que é unha desagradecida, vale? Tamén podes apuntar que é verbalmente agresiva. Traducido. Ten un gran sentido do humor. E que practica unha curiosidade desatada. Preocúpase polos demais. É unha boa amiga. E sigue ti que teño moito que facer. Raúl, falando de Lucía, cando ela non está, isto non vai. Vamos, que ti non és quen de facelo todo. Pois agora que o dis, igual tes razón. Voulle prohibir a hora do bocadillo. Voto en falta cando non está. Quixera que estivese sempre no mesmo cuarto no que eu estou. Quero estar ao seu lado toda a vida. Fran, paréceme que xa tes gañadora. Por Corín, vais agora mesmo dai. E damos apuntamentos. Como se rebota neste colchón? Mira, que se toca o teito. Ai. Aviseite. Non dirás que non te avisei, E agora, se non te importa, vou seguir estudando. Sebas, deixaches un papel. Non. Isto de Fran. Nuria, acéptame sen xulgarme. Pois xa pode, non? Se é a túa moza. Sinto que me comprende. Pois máis o sinto eu. Tengo un bo par de... Penso que podería estar con ela sempre. Pois xenial. Xenial, xa teño o peor defecto de Fran. Nuria. Hola, Lucy. Hola. Estás ben? Sí, claro. Non é que estaba pensando en cousas miñas. Moitas cousas túas tes últimamente, non? E ben tristes que deben de ser, porque vaya cariña que tes. Dadesme moita envexa. Quen? Ti e máis Nuria. Tiveches moita sorte en encontrala, Sí. Foi sí. Pero non te paga lo duro, que sei que estás toliño por ela. Ata vos podo imaginar na vosa casiña con xardín, con franciños e nuriñas tirándose polo chan. Mira, mellor deixame o tema, vale? Non me digas que ti non o pensaches algunha vez. Mira, como home extremadamente sensible que son, asegúroche que o tío con máis sorte deste mundo será o que estea contigo. Non, cando tes razón, Pero tampouco fai falta que me animes. Veña, Lucy, ti és unha tía moi lista, con moito sentido de humor, és boa amiga, tes un bo par de... Guapa és guapa. Para iso non fai falta ser moi listo. Entón? Entón que? Iso digo eu. Pois nada. Se o diste... Por Corín, que me soltes dunha vez, non che vou repetir. Veña, Sebas, non estudes tanto, home, que ainda che a facer mal. Vamos a ver tomar unhas birras. Non, ese porco vai acabar con ele, poberiño. Xa sabe lo que din, ten cuidado co que desexas, porque se pode convertir en realidade. Este ano vais adiantar o San Martiño. Que estás facendo? Está ben este ligriño, Xa chamei a un par de tipos para organizar unha noite de póker. Andaches nas cousas de Fran? Non puideches andar nas cousas de Fran, non? Si que andaches nas cousas de Fran! Vai-te matar a ti, vai-me matar a min, vai invocar o demo para resucitarnos e vai-nos matar os dous outra vez! Poñas histérica, veña. Mándalle unha galletiña desas, verás que boas. Están ben agachadas, pero eu teño un sexto sentido pro chocolate. Iso non é a bralla da sorte de Fran. Este é o caderno de Lu. O seu caderno privado. Está todo cheo de borranchos.
Vaya cocha está feita esta tipa, eh? E digo cho eu que de cocho sei de caracho. Xa está ben, acabouse! Igualiño que a miña muller! Fora da miña casa! Caracho, pero igual, eh? Vale que te aproveites de min, pero non vou consentir que abuses dos meus amigos. Deixa as súas cousas e vaite. Pero Sebas, tío... Fora! Onde vas ir? Alguna ponte atoparei. Para te meteres debaixo ou para tirarte desde arriba? Igual, ten que haber outra solución. Por que non chamar a tua muller? Non me collo o teléfono. Pero a min seguro que sí. Marca. Como se chama? Esperanza. Ai, que nome tan alentador. Sí. Hola, Esperanza. Son Sebastián Beiro, un amigo de Porcorín. Sí, él está aquí comigo. Sí, a verdade é que o está pasando moi mal, eh? No, Esperanza. Eu comprendo perfectamente os motivos polos que botaches da casa. É tanto que os comprendo. Sí, pero digo eu, un home que me fixo pasar unha infancia tan feliz a min e a tantos outros nenos non pode ser malo. Non crees que merece unha segunda oportunidade? Terceira! Unha terceira oportunidade. Vale. Agora se pon. Quere falar contigo. Sí, querida. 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 Xa está? Sí, querido. Digo sí, Sebas. Déixame volver. Pois desta vez non a cagues. Farei o que poida, pero é que o meu é cagada. Cóidate, vale? Vale. Esas mans arriba, moveas con xeitiño, o baile do porquiño. En fin, a vida segue. Esas mans arriba, Sabe lo que estiven pensando? O que? Que lle podías facelo da compatibilidade a Sebas máis o porco a ver que daba. Ah, sí, porque logo non nos deamos quitando da casa. Non me digas que é lo que acabo de facer. Ainda non o creo nin eu. Libraches do bichoco. Como sabes? Porque xa era hora. Atención todo mundo. Teño algo moi importante que comunicarvos. Quero a esta muller. Eu quero a este home. Isto non pode acabar ben. Sei que atraedes un empacho de empanada de xouvas. É que para eles é como unha especie de afrodisíaco. Toma, é para min. Podedes dicir o que queirades, xa non nos importa. E máis, queremos che dar as grazas, Lucía, porque, aínda que o teu test provocou algún episodio de desconcerto... Casi histerismo... Pero moi divertido. Se non vos importa, está falando a miña muller. Non a interrompades, que non lle gusta nada. Sigue, meu amor. Grazas, corazón. Pois, a pesar do desconcerto que nos provocou a nosa suposta incompatibilidade, o teu test valeunos para recordar canto nos queremos. Sí, non hai nada na vida máis importante para nós co outro. E o test xa pode dicir misa. Pero, entón, sodes compatibles ou non? Porque se o tes di que non, a psicoloxía é... Sebas. Cala! Vamos a niña. A noite longa e venturosa pros namorados. Chao! Isto vai acabar moi ben. Carai, Diego e Ana quérense, eu son libre, Porcorín volveu coa muller, o mundo é perfecto, amigos. Case perfecto. Tes razón, Fran, case. A ver se chegamos á perfección. Raúl, ponme unha sidra. E non tras por aí un pouco de empanada de xouvas. Que?
Sebas, estou decidido, quero a Lucía. Non estive máis seguro de algo na miña vida. Quero a Lucía e vou loitar por ela. E Nuria? Vou na deixar, sí. Mira, é que non puiden esquecer a Lucía, por máis atrancos que vexa, por máis listas que faga, o que manda é o corazón. E Sebas, digo cho eu que son un tío extremadamente sensible. Carai, Fran. Estou moi, pero que moi orgulloso de ti. Eu de ti, Que mira que mandar o bichoco ese de volta coa muller. Un día tengo que explicar que che fixo tomar esa decisión. Bo, digamos que... buscou landras onde non debía. É isto? É o caderno de Lu. Si, iso xa o vexo, pero que fai aquí? Sebas, por fin poderemos saber o que hai aquí dentro. Non creo que debamos, Fran, porque é un caderno privado. Veña, Sebas, non me digas que non tes curiosidade, Non teño curiosidade ninguna. Fran! Ai, que fas ti co meu caderno? Deixáchelo aquí? Non, eu non o deixei aí. Deixei no meu cuarto moi ben agachado. Fran, non estarías pensando en lelo, non? Non, muller, estás deixando a miña extrema sensibilidade á altura do chan, Ai, que pobriño, que pena me das. E, por certo, non presumas tanto co resultado do test, porque a Sebas tamén lle deu que era extremadamente sensible. Ai, sí. Son sensible. Ai, Fran, Fran! Ata mañá. Tela no bote, Fran. Ata mañá. Non me mires así, Fran. 5, 4, 3... Que ben contas para atrás, Fran. 0! Ai, que ansia, de verdade, É que necesito as tapas. Teño que reunir 50 para participar no... Seguimos agora, señores. Vale. Dúas. Preparados? É certo, nos enterros reúnese familiares, amigos, coñecidos, beatas. Nos enterros atopa xente a que non ves desde hai anos. E nas bodas tamén. Nos enterros non tes que Eso nunca nun enterro, Si, xa. Oes, Fran, foi o súper. Fan falta un fixe de cousas. A ver se nos ponemos de acuerdo. ¿Sabes lo que te digo? ¿Sabes lo que te digo? The skater boy. Steven... Pensando. Tamén. É que isto... Non pode seguir así. No. Xa. Perdón. Non pode, xa. Pode. Está claro que non... Podía, pero... Acción. Que estás facendo? Estaba en este libriño, Xa chamei a un par de tipos. O esti, sae desa casa agora mesmo. Non fagas que vaya eu aí a brot... Non me fagas sair de... Tranquilaura. Mira, xa non falo máis contigo, vale? Ala, acabouse. Non lle botes tanto cuspe. Así doen máis. E dá máis noxo. Ai, tía. Es un miedo instintivo, ¿no? ¿Está pegada? Sí. Atención todo o mundo. Teño algo moi importante que comunicarvos. Entón,
Molt bé, hasta un xeitinho.